En crónica política hai que achegarse a esa solicitude de dimisión. Evidentemente é unha solicitude ao aire, posto que non vai a dimitir o presidente do goberno, José Luis Rodríguez Zapatero, pero que empezan a levantarse voces sobre esa política fiscal ou a esa política que de alguma maneira afecta aos concellos e aos funcionarios, pero tamén que cambia permanentemente o seu sentido a medida en que pasan as horas. O presidente da Deputación de Pontevedra, presidente provincial do Partido Popular, Rafael Louzán, pedía hoxe a dimisión do presidente de goberno, José Luis Rodríguez Zapatero, por decencia e pola súa política que calificou de rectificación e improvisación permanente. O señor Zapatero debe irse canto antes porque non é decente que un goberno publique onte un decreto e hoxe volva a correxilo, indicou Rafael Louzán en referencia á limitación imposta polo goberno aos concellos para solicitar créditos. E non será a última corrección, sentenciou Louzán. Así, para o presidente do organismo provincial, esta política de rectificación e improvisación permanente desestabiliza a todos os alcaldes e contradí unha e outra vez a actitude de un goberno mínimamente responsable. Explicou ao tempo que acusou ao goberno nacional de estar continuamente dando bandazos. Por a súa parte, o goberno local de Pontevedra foi unánime tamén agora de asegurar esta mañá que a entidade local non necesita destes decretos improvisados que se corrixen ao marxe das horas, apresuradamente, porque contén unha sarta de erros na súa publicación no Boletín Oficial do Estado. O alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Lores, rexeitou a política do goberno central porque só lle preocupa reducir o déficit, sin pensar nos 4 millóns de parados. Nestas condicións resulta moi difícil atopar explicacións a tales medidas, dixo o alcalde de Pontevedra, o nacionalista Fernández Lores.